O alcalde de Noia, Francisco Pérez, informou da consecución desta achega por un importe de uns 100.000 euros, que permitirá continuar coas actuacións de mellora das instalacións da Praza de Abastos, dando así resposta ás demandas dos propios praceiros, debido á mala execución das obras realizadas polo anterior goberno. Debería ser un referente no que é o ámbito das prazas e mercados tradicionais e ten unha estrutura e unha ubicación que permite que sea potencialmente un mercado de unhas calidades e unhas certificacións extraordinarias. Para iso concedeuse no seu día unha subvención de preto de 1 millón de euros que na súa execución foi un auténtico desastre polo anterior goberno, como todos coñecemos. Todo o mundo sabe o que pasou na Praza de Abastos. Ben, agora hemos acadado unha subvención que vai en dúas anualidades da Dirección Xeral de Comercio para intentar resolver este problema. Unha primeira obra de actuación que pretende retirar os praceiros que aínda están despachando a día de hoxe nos pasillos do mercado para ir reubicando os postos para posteriormente facer unha modificación do proxecto inicial e rematar a obra o mellor posible. O rexedor informou tamén que unha parte do importe concedido a través desa axuda da Dirección Xeral de Comercio serán investidos precisamente na redacción dun proxecto integral que permitirá solucionar de maneira definitiva as deficiencias existentes na praza e avanzar na obtención do distintivo de mercado de excelencia. Todas as accións que se fanse en concordancia co proxecto inicialmente previsto a nivel de estético e de funcionalidade, aínda que, dada a execución da obra, como dixen anteriormente, hai determinadas cuestións que é necesario modificalas para o remate da mesma. Temos un compromiso tamén para acadar outro tipo de inversións por parte da Dirección Xeral de Comercio que nos permita definitivamente colocar ao mercado de Noia, como dixen anteriormente, no lugar que se merece e adquirir a cualificación de excelencia que otorga a Dirección Xeral de Comercio. Dende o Concello destacaron que con este novo impulso continuarase avanzando na recuperación dun espazo para eles clave na economía local.